Exército. Ola, parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa que sabe como ese primeiro grolo da cervexa do verán. Para vos vai este programa. Non puideches representar o mellor, Lidia Veiga. E para falar deses momentos apacibles, para falar da felicidade, para falar dos bons momentos ao fin e ao cabo, estou rodeado de persoas moi alegres, cun sorriso de orella a orella. Estou a falar de Lidia Veiga. Que pasa, gente? Xubi. Sempre fai ruiditos raros, encántame. Pero sí, conste falando da soda. É que Da soda. Bueno, un refresco, un refrigerio. Da soda. Non sabía que eras Arturo Reverte. No, pero sabes, Ollo, ca soda, pero sabes que me recordou a eso? ¿Qué? Para ver tan feliz. Esta riñonera que teño. Mira que feliz era. O Exército Escarlata. Que guapo. É a profesora Yosina. Matsusaka, perdón. A mí dicía, que é Tan, Pero taran. ¿cómo estaba? Esto sí que felicidade. Esto sí que felicidade. Taran. Así, tomando... Oi, Chesmidori. Non me vas quitar o home. Que repoñan sin chancha, por favor. Eso sí que Top 7 melodías Eso de sí que era Simpson. eso sí que era Que felicidade. bons tempos, E estábamos hablando antes de non meternos moito en filosofear da felicidade, pero, bueno, como se presente o programa, non? Dis. Pero sí. Pero para iso, para arrincar o programa, lanzo as miñas míticas, típicas pesado preguntas. este tío. Para ir meténdonos aí en contexto. Ai. En contexto. Pois se che parece, Lidia, Contame, morre. pregúntoche, se a felicidade fose unha app, unha aplicación, Sí. ti terías a versión premium ou estarías co anuncio cada 5 minutos? Ui. Buah, Que pregunta, Nin Paulo o Coelho Pau. se atreveu a tanto. Sería suscripción premium compartida. Que cambias, claro, o sea, é cara, a felicidade é cara, a felicidade é cara, chicos, pero é mellor se está compartida toda vida cunha suscripción de por vida. Yo, como estamos? Bueno, xa está. Bravo, bravísimo. boa resposta, non sei. Pois sí, eu creo que foi das mellores respostas nunca recibidas neste programa. Con Spotify Premium poderás conseguir. Encantan os anuncios de Spotify Premium. Ai, Encántame. odios. Eu diciré- Porque a ti o mira por danche algúns chulos con música guai, pero eu, como son detectada como muller, de repente sáleme Laura Scanes promocionando no, algún no. tipo de produto de belleza y me toca los cojones que no tengo. Básicamente. No, entendéchesme mal. Eu refírome ao anuncio de Spotify. Has disfrutado de 30 minutos de música gratis. Publicítate en Spotify. Claro, es específico. A min encántame. Xa ves. Digo que me saia máis. É que ten unha voz moi bonita. Sí, sí. Xubi, A ver, cal foi o momento máis ridículo no que pensaches? Wow, son feliz. Me encanta. no momento ridículo... En caso de, Convertir- wow, son feliz. Pois non fai moito, verdad? Pero momento ridículo... É ridículo De no decir, sentido, con que pouquiño son tan feliz, Claro, non? en plan riquiñez, sabes? Ridículo no, sabes, como, jo, que guai. Pois... Claro, de fumar. A ver, non, outro día foi comprando un tecladito pequeñajo. Oh. E dixeme, poden permitir, en plan de, pois mira que feliz, con algo tan sencillo, fácil, ti. E quedei feliz. Eres o gato de mixta. Bueno, vamos lanzar unha pregunta aos dous que debería tela lanzado ao principio de todo. E Medo para me dá. min a pregunta é: sodes felices? Sabía. Buah, Pa que abre o caixón, Carlos? Esta pregunta é das máis brutais que nunca che poden facer. Eu, rápido. Vou responder rápido. Creo que sei como ser feliz, pero aínda non puxen toda a carne no caldeiro.
Cambio corto. Eu podría ser feliz e non o quero. Antisistema. Ateo. Porque Mala unha mezcla de persona. podría pasarme completamente de ir con cousas máis fáciles, pero me complico máis a vida. Entonces, é como medianamente podría ter como a solución para moitas cousas, de organizarme así, pero prefiro complicarme máis e que sea como imposible. O sea, poste trabas. Sí. Constantemente. Sí. Como Porque argumento prefiro, me quedo máis tranquilo. Nunca quero curioso, chegar pero a sí. ser primeiro, porque despois do primeiro non hai nada, só queda descender. Exacto. É un pouco mesmo. Y É- ¿no? porque é los como primeros perseguir- serán los últimos. Dame medo esa frase. Y... Non a entendo. No, pero- Non entendo, no. Pero iso tamén é verdade, se que chegas como ser a primeira persona, en plan o primeiro, logo xa queda un punto de hasta aquí, e ahora que? Sempre mellor segundo. Sempre va a haber un seguinte. Sempre Entón, ao podes final, aspirar. sabes, prefiro en plan seguir loitando así porque senón xa me quedo moi feliz, Imagino moi me pronto. subí polas mañás levantándose en plan... Creo que este día vai ser demasiado fácil collendo un cuchillo. Ahora sí podemos empezar o día. Chama a ambulancia. Rajándose vivo de baixo para arriba. Estaba moi feliz, doutor. Non era normal en min. No, por favor. Teño que dicir que E o doutor, cantos grelos te fumaches, Xubi? se Ningún, conocedes o Por hoxe. youtuber andorrano Willy Rex, Sí, En persona non. bueno, eu tampouco, claro. dixo que nun podcast que ten que tuvo que ir ao médico porque se atopaba fatal e o Do feliz que estaba. do feliz que estaba. Mima. Pero que bueno, pode te abrumar de repente moita felicidade, sabes? Estuvo moi feliz. Claro. É que iso é o síndrome de Stendhal. Stendhal. Sí. Stendhal Tap. Stendhal de colgar a roupa, sabes? Pero o síndrome de Stendhal non é cando Ves algo tan fermoso que te dá Sí. un tuluru. Bueno, felicidade tamén é unha cousa moi fermosa. se din que pasa cando vas a Roma. Eu voulle chamar o síndrome de Ralph. Porque Porque non sabes o capítulo de Ralph en que está super feliz e despois vai Lisa e partelle o corazón. El de pues Chuchuchuli. Está sí, enamorado. qué bonito non está ese feliz. capítulo. Estaba enamorado. E aquí xusto é cando interrompes. Segunda. Y tú no, para. Ahí Que está. este moito Va. facer a pregunta, Ahí tal, escaquea. non sei que, pim pum. Escaqueas e logo ala. Es que moito este señor. Ti, Carlos, eres feliz? Sei o que é a felicidade. Ah, sí. Sí. E que? Tocache la cas mans? Toquena coas mans, saboreín. Carlos, Un SMR. De Xusto da miña medida. basta. Ding-dong. De verdad, somos tres cuñados a veces. Ay, Estáis por bien. Sei o que é a felicidade, pero non son feliz actualmente. Vale. O considero que non son feliz. Non todo o que poderías en este estado momentáneo Sí. en el que te encuentras. Recordo perfectamente a primeira vez que me fixeron na miña vida a pregunta, en plan en frío, porque isto está un pouco preparado, vemos a falar da felicidade, máis ou menos te podes esperar, sabes, respostas. Eu, a primeira vez que me fixeron esta pregunta, estaba tomándolle un algo nun centro sociocultural, e unha amiga me dixo, Carlos, ets feliz? En catalá, ets feliz? Eu digo, la puta, non sei. Que es eso? Sí, dixo, non o sei. E abriu aí unha brecha transcendental. É que podemos morrer mañá, Sí, a Isto ver, é eso é certo. Eu creo que a mítica esta de vive o día como se foras morrer mañá, non sei que, é verdad. Mr. Wonderful aí ten razón. Sí. Pero bueno, tamén non ten razón, tamén ten miña abuela razón cando di, De ai, a vida é hoxe. Sí. Eu sempre o aplico... Non deixes pa mañá o que podes facer hoxe. Pero eu aplico sempre cando poño música no coche. Eso. Porque digo, como morrer morra, e me este morrendo con Laura Pausini de fondo, ¿sabes? Se fue. Me ha dejado. No, esta no. Es que, a ver, te imagínate o drama, ¿no? De repente ter un accidente e non o momento de morrer agonizando con esa canción, que tamén, sinón, imagínate, Protección Civil chegando e tú ali, en Ca radio plan, altísima. pero rajado vivo, ca lengua fora e sonando, dale, dale, don, dale, Es que sabes? é É tremendo. super anticlimático. Viaxei ao futuro. Pero ahora imagínate que estás nesa situación e sona o anuncio. Oh.
Sabedes Moi ben, Martín. a lucidez esta que lle dan aos mortos antes de morrer, sabes? Ai, que estou vive que non. Pois, ai. Oye, pero mira que putada é esa cousa, O que? O de A morrer? O de que... No, no, no. No. O de morrer tamén, pero pareceme máis putada aínda esta cousa de estar no teu leito de morte, ali todo, que sona xa como... Que marcha. Sabes? Marcha, esta persona marcha. E de repente atopaste mellor. E ti dis, saio desta, toma, que saio desta. Pum, espíchala Sí. ás 3 horas. Plas. Pero porque tropezaches cun escalón. Porque, no, Pasa. isto ten unha explicación médica, se hai algún médico na sala, por favor, que non o explique, pero non vos parece moi falso por parte da morte facerlle crer ao vivo que vai vivir xusto antes de morrer? Está feo. E aos familiares. Oxe Xa. tiña mellor cara, oxe falou algo. Mentira. Sí. Eu creo que aproveitaría para facer cousas que aínda non fiz. Vai puñer un grabador. Pasar la escoba, algo así, ¿no? De Para repente... que non digan, que cocho é, mira. Ten o balde da roupa hasta arriba. Que cheira yo cuarto. Bueno, morrería, pero tiña a casa do limpa. E as ventas relucientes. Impoluta. Mira, é ben Ai, certo, Dios. é ben certo. Un ten que saber moi ben que facer co último momento da súa vida. Vouche fazer unha pregunta moito máis profunda. Parece que nos emborrachamos antes de... Pero non, Crees que a xente feliz sabe que é feliz ou están demasiado ocupados vivindo esa felicidade? O segundo totalmente. Eu creo que vos non vos dá a sensación, é que eu penso, digo, o momento, eu tuve unha suerte de ter unha moi boa infancia, pero eu digo, o momento máis feliz da miña vida foi cando era pequecha, cando era cativa. E eu non era consciente. Estaba moi ocupada sendo feliz. Pois sí. Moi ocupada. Entonces, É eu verdad. creo que o día que sea feliz, non o sabrei eu, pero vos tampouco. Moi boa Ben explicado. Claro. De nada, pela resposta. Venga. A mellor Xavi sí. Que conste, teño que dicir que ata que non... Ese día Xavi. Que conste, Ai. somos inmortales ata que se demostre o contrario, Iso dixo Punset. Punset. Punset dixo... El pan Bimbo. No, Dani, díxolle... xogando a Nintendo DS. Estaba nunha entrevistando a un científico do seu nivel, tal. Eso, porque usted cuando muera, e di, yo no me voy a morir. Que un tipo se queda con, ¿qué? Aún no ha sucedido. Y es verdad. Pulset podería ser Ralph de maior. Imagina. Pensástelo. Ten unhas vibes moi semellantes, Unhas salidas. Xubi, se a felicidade tivese un cheiro, a que chuliría? A petricor. Que? Que é o O petricor? petricor é o cheiro da... Das ceras? No, da auga, cando chove en verán. Ten ese nombre? Petricor. Non ten Ajá. sentido ningún. Petri vende pedra. Eu cor pensei de que era cor. como unha tipo Pois a mí vende outra ceras... cousa, do latín petricuns, taluns. Pensei que era tipo como as ceras Manley, o petricor, sabes? Un Pensei o plastidecor, un algo así, sabes? Un... Ou así, pero no. Ai, gustame moito que se chame así, claro, ten sentido. Que bonito. Me parece como- Ese cheiro é o mellor é moi da único. historia, E da gasolina tamén. Dios mío. Bueno, ahora huele la gasolina e Moi diste- cara, pero está moi cara. Sí. Ahora, se a cheiras porque estás forrado. Socorro, socorro. Vendo grego. A ver, de que ven? Petros Petros. é sangue dos deuses. Toma. Ui, Petros que asco. é sangue dos deuses. Bueno, mellor sangue Petricor. que mexo. Como se decía cando chovía que era mexo de Dios ou algo así. Que me prefire sangre ou Raining Blood non era mexo dos deuses, eran vaguas. Ah, vago. Non mexo. Como se nota que non me ensinaron nada. Claro, porque eres agnóstico, ateo. pagano, Mirade pagano. o capítulo anterior, que non viste. Pagano. Lidia, Dime. cal é a túa forma favorita de autoenganarte para pensar que és feliz? De autoenganarme. Non entendo de autoenganos, só. Sí, rollo, vou a facerme isto para pensar que son feliz. Pero entonces vou facer iso para ser un poquinho máis feliz. Hostia. Pilleite. Ai, que volta lle diches. Dime, unha volta importante, porque eu fago iso moito. En plan, digo, ui, non me atopo moi ben. Caprichos conscientes da miña, pa miña nena pequena. Eu iso fago moi habitualmente. Tipo, que lle faría ilusión á Lidia de cando era peque? E intento facelo. Queixo. Sabes?
Pois fago uns espaguetis como os camao. Por exemplo. Pero colle ou non é collo, así. ou vou a bazar e collo un libro destos de pegatinas, destos sencillos para nenos e poñome que pan. En serio? De verdad. Que guai. É importante alimentar a nosa nena interior. Eso é importantísimo. comprar un De huevo feito, Kinder. traio-vos unha cousa hoxe Que- preparada en relación a isto. Que boa excusa para seguir comprando legos. Por exemplo. Pois digo-vos unha cousa, un puzzle, de repente unha merendola, de repente, sabes, algo así que che anime o espírito. É verdade. Claro, non o día, O o espírito. Que son cousas diferentes. Claro. Pois Un bo autoengano. Non. Non é autoengano. É ver o reflejo da inocencia túa do pasado. É buscar maneiras de sobrevivir a este mundo cruel, difícil. Non de sobrevivir, de intentar vivir. É Xa boa. está, aí o deixei, que me puxen intensa. Vamos a matar esa intensidade con Xubi. A ver. Cal é o A teu maior inimigo para ser feliz e por que és ti? ¡Bum! Nadie o esperaba. Como repite? Me estou engañando a mí mismo. Cucuc. Cal é o teu maior inimigo para ser feliz e por que está aquí dentro? Ah, maior inimigo. Claro. Dios. Vale. Cum. Toquei o peito por se a xente non o viu só o escoito. Pois aí que maior enemigo, chamalo así, pois Por que és ti o teu maior enemigo? porque supoño que é o factor dos seres humanos, é a alma estas cousas, nos poñemos así profundos, Filofósicos. filofósicos. E dan aí non sei, un sentimento de coñecer, saber se en realidad formas parte do mundo ou non. Esas cuestiones. Que vas tear mañá? Pensaba máis como Shinji cando se mete no Evangelion, pero bueno. Algo moi específico eso. Nari, no. Claro que ao final se metía como dentro dun ser que tiña que proteger a los demais e en realidad ti tamén formas parte como para forma parte do mundo, pero non o poñas tan cerca, que non coi. É que había moita reverberación, como se diga. Ti crees? Esa era a alma de Xubi. Estaba Exacto. falando. Está por aí fora. Pero o maior enemigo, joder, é que estas preguntas como dar unha resposta culmen. Eu creo que o maior inimigo da felicidade é o tipo ese que lle quitou $1.000.000 aos rubios, pero... A min parece moito máis fácil. Eu son o meu maior inimigo porque digo, joder, teño que adelgazar. Ai, Dios, que ganas tiño de... Eso é Dimo verdad. a min. Eso é verdad. Pero de feito penso que é porque non estamos moi habituados a ser felices e a disfrutar da A felicidade. disfrutar da felicidade. Eso é, Ou estamos saber disfrutala. todo o rato inputs, xente, cousas, facer, ir, desfacer, ansiedade, Iso é ansiedade. E de repente cando procuras e tocas a felicidade así co dedo, clink, dis ti, que acaba de pasar, coitelazo, e vaste fora deso e xa empeza outra vez a túa vida, entonces eu creo que por iso, non? Eu creo que a felicidade é como dicía Gandhi coa paz. A paz non é o final do camiño, é o camiño, non? E eu creo que tamén, pero é o máis difícil, porque eu, por exemplo, gústame poñerme retos, Sí. disfruto moito. Pero tipo con Patrick Jordan ou Que? Ou Kendall Jenner. Kendall Jenner, claro. Que? Retos para adelgazar, hombre. Ah. Era unha bromita. Non o pillei. Patrick Jordan acompañou moita xente na pandemia desde a casa facendo ejercicios con mancuernas e tal e cual. Sabes? Perdón, continúa co No, teu pero está speech. ben, seguramente da xente que tampouco... No, pero decía iso, que moitas veces poñes aí cousas que, non sei, hai unha meta de chegar ese día, que todo saia ben, non sei que. Realmente o divertido é ese camiño, e despois cando chegas á meta xa pasou. Este merda, xa foi. Sí, dis, non fun consciente de disfrutalo. Eso é triste, Pero parece Ese que triste. queredes buscar a felicidade con un objetivo. En No, vez de disfrutar no. máis o día a día. Ti Parece que estás tes- dicindo xa teño que ser feliz con un objetivo. No, tes un Con obxectivo. chegar aí. Tes un obxectivo. En vez de disfrutar o día a día un E pouco. non o disfrutas tamén. porque estás tan ocupado en pensar Claro, te bloqueas noutras cousas. demasiado. Ou Por hai eso nunca unha vas a ser cousa- feliz. Por eso nunca vas a ser feliz. Coa UCC, por exemplo, Martín. Eu agora teño o mono. De estudiar. No. De que te chega un SMS das No, notas. De outra cousa do UCC. É dicir, foi un longo camiño, moi longo, e foi moi duro, e que agora boto de menos esa intensidade. E iso era a felicidade. Pero xa pasou, Xa pasou. claro. Agora acabouse.
Pero saliu ben. Tamén é porque somos ambiciosos de por sí. Chegamos a un sitio e xa non acabado xa queremos ir a outro Queremos lado. outro. Sí. Ollo, que eu ese día... Dixen, a ver, íamos no bando fácil. No. Pero... No. Íbamos nun mando moi difícil. Pero que pasou que non me enterei? Na primeira volta, polo menos. Pero... Que? Pero... Dixen, hostia, a primeira vez que gana o que eu voto. Buah! Eso contarémoslo despois. Vale, A ti genial. tamén che pasou, non, Carlos? Porque ti tamén votaches. Eu non votei, que eu non pude votar. Eu non pude votar. Abstención. Non pude votar. Porque eras do xurado. Así que non, Que pasou? non confiabas no proxecto que capitaneabas. No. Pois, non sei, ti dicías que traías algunha cousa? Sí, pero unha cousa breve. Eu, non. Ah, vale, vale. Eu non. Eu traio a min. Home, ca felicidade. Eu traímos algo moi curtiño. De feito, vou a exercer o meu poder de teletransportación un pouco. Porque estábamos falando antes de que para min a felicidade máis absoluta foi entendida naquele momento no que eu era moi cativa. Entonces eu teño como fixen unha pequena wishlist nostálgica de cousas que me provocaban felicidade cando era pequena e que agora Ajá. me gustaría e me gusta recuperar e facer. A ver se coincidides nelas. Vale? Pero temos que decir sí, no, ok. No, escoitarme. Ah, e punto. Reaccionar a É dicir, elas. oh, yeah. No, de repente. Vale. Oh, yeah. Primeiro, comer cas mans. Oh, yeah. Oh, yeah. Depende. Vale. Facer pis facendo moito ruido. En plan... Xa o fago de por sí. claro. Claro, Bueno, bo, ahora, sí, porque ia sentao. acertar. Se eu tiño que facelo a cousa de facelo adrede. No, non se acerta. Aí sempre se apunta a esquina. Apuntas ti. Ah, pois eu apunto a esquina. Carlos, para eres o facer ruído. rarito. Ou cagar ca porta aberta. Home, a ver. Pa que pechas, se morres co teu propio cheiro fétido. No, si vives Ábrea, solo. claro, ábrea. Pero esta cousa de cagar ca porta pechada, cando eras pequeno cagabas diante de outros nenos, estaba perfecto. Era maravilloso compartir baños, sí ou non? Vale, o bocata da merenda. Xa non nos facemos bocata pola merenda. Verdad. É importante, porque o pan engorda, non sei, cómete un bocata de merenda. Vas a ser moitísimo máis feliz. Beber zumitos con pajita. Eu sigo facendo a día de hoxe. Eu tamén. Moi mal. As palliñas Xa sinto acaban polas tartarugas e polos sapoconchos. Pero o zumo con palliña é algo irreemplazable. Eso é así. E o sonidito final. mal. Como as tartarugas cando morren. Ou hasta que tu nai che dicía para de sorber que despois vas ter gases. Sí. Sabes? Moi mítico eso. O que molaba era botar o aire para dentro e pois subir. Sí, e xogar co límite da vida, do ben e do mal, en plan, facer burbujas, Sí. facer burbullas. Vale, escorregar merda ao ducharte despois dun día de estar xogando moito por fora. Non sei se isto vos pasaba. O de ir á aldea, a unha festa e andar polo campo do millo, non sei que, chegabas á casa, era auga negra. Esta fin de Martín, por exemplo, Onde fuches? a cortar na erva. Claro, pois efectivamente, un pouco ese concepto, pero sin eslombarte, non? A ver, esta fin de fun a Riazor a gravar. No, pois logo cando foches a gravar un pate. Ah, maldito deportivo, joder, me cago en Dios. E, vale, botar peidos, atención, cando te estás bañando. Ah, para ver as burbujiñas. Oh! É verdad. Oh! Pero poder bañarse, E se poden estos tipos de buscarlle ahora. certa sonoridade ao asunto, No, sabes? pero é verdad, xa Eso se molaba perde esa moitísimo. magia. Eu vira un vídeo dun tipo que guardaba o peido, en plan cun bote, co oxígeno, sabes? E Que vendíao. No, a ver, tío, para abrir así, non. Oh, Dios mío. Podemos resumir os soños de Lidia con cuco como é Con que? culo cacapís ou algo deso. Caca, culo, pedo, pis. Caca, culo, pedo, pis. Sí, sí, caca, Non vai culo, solo deso, pedo, vale, pis. pero a ver, algunhas cousas sí, evidentemente. Logo, xogar a DS a escondidas pola noite. Quen non fixo isto? Ou a PSP ou así. Agora xa non o podes facer a escondidas, simplemente É un día normal. É un día normal. Pero como que bote de menos a cousa de xogar a DS a escondidas, poñelle máis interés, sabes, de repente, a eso. Baixándolle ao brillo a pantalla. Tomar biberón. Que opinamos deste momento? Non botades de menos tomar o Iba a biberón? decir outra cousa, pero... Basta. O sea, tomar o biberón tipo, cando eres peque, te a comida sempre feita, quente, pa, almorzo, comida, cena, merenda, todo o que ti queiras, sempre preparado, ou pídelo e ven mamá ou papá a darcho, E ou límpache o abuelo. Limpa, bueno, depende
hasta que momento ti aprendes a limpar o Home, está cu. como biberón, supoño que tamén estarás esa fase que te limpan o cu. No, a ti. pero eu falo de volver a recuperar o concepto de tomar o biberón. Bueno, os gin bros tamén o biberón, Pero que teña chupeta. A mellor hai algún así Tamén juguetón. pode ser. Vale, isto sí que Juguetón. vos vai a resonar un montón e é imposible que isto non coller o balón bo nos recreos. O sea, se lo primeiro en chegar á caixa dos balóns é coller o bo. Dos 7 que hai, coller o bo, o que non está pinchado, o que está ben inflado, perfecto, É que- para xogar, sabes? É que eu xogaba con un bote de Actimel aplastado, sabes? Entón cable era o bo. Cal sería o símil a hora de adulto de coller o balón bo? Coller unha tapa boa? No, coller... Nah, da igual. Se xogan con balóns tamén. Ah, como adulto agora. Claro. Que tamén vas correndo. Coller sitio para aparcar. Por É un exemplo. pouco o mesmo concepto, non? Logo, xa vou acabando. Encender a tele e que xusto nese momento estuveran botando o capítulo desa serie que che gustaba tanto, en plan, buah, está empezando un capítulo de Detective Conan que me encanta. Eso ahora xa non sucede. Xa non sucede. Ora O dalle ao formato a play, carta, dalle ao formato- play e xa tes. E hasta luego, pues volver a eso. Comer ata reventar nos cumpleanos, ¿no? Desto que despois de comí muchísimo, doe má tripa, e facer cócteles molotov en plan quimiocefa coa bebida e coa comida, sin que ninguén che dixera nada. Sabes, en plan, mezclar cas con Coca-Cola, con Fanta, tomarte un cheto con nocilla, con... Non sei se me estou qué explicando. rico. Estas cousas que só lo facías cando eras peque e que agora... Ah, vale, pero O pensei máximo era que se solamente nos acerca é dicir cumpleanos. teño unha cebola ou un pepinillo na nevera que fajo, ¿no? Un pouco este concepto. E por último, facer ou decir cousas que se consideran indebidas, pero que como eres cativo, os adultos non che din nada. Pero agora que és chaval, que es, bueno, no noso caso xa somos adultos empoderados con case, bueno, 30 anos de media, máis apros. Que de repente vas saltando, por exemplo, no paso de Píos e vas saltando as tabliñas blancas de blanca en blanca, de blanca en blanca, e xa te miran raro. Porque és adulto, non por Sí. nada máis. E eso cando éramos pequenos non nos decían nada. Nunca nos decían nada. Ao mellor botaban xa bronca, en plan, non fagas Bueno. eso, queda quieta. Un neno non pode quedar quieto. É propio de educativo estar remexendo por todos lados. Entonces eu digo, erutar, por exemplo. De repente acabar o neno eruta e non se lle di nada. Eruta e punto porque lle prestou a comida. Pero por que teño que andar facendo... Sabes? É algo, Que ben lles aí. é algo que me rebenta viva. Hai cousas que, digo a verdad, crecemos e morremos, literalmente. Pero que perdemos a noción de vivir tranquilos e a gusto. Estamos todas máis pendientes do resto que de nós mesmos. Verdad. Pues se Eso me quero verdad. comer un moco, cómome un moco. Júzgame se queres. Boas reflexións, Lidia. Que tal? Que tal vos sentístedes? Eu hai algúns que as fago, Claro, é o punto. É o punto. Non Comerte para un moco coller. de vez en cando. No, pero sí, a verdad. Sobre todo esta última dos pasos de peón, sabes? O de... É como eso, Que 70.000 me da igual cousas. que me pensen tal... Ou ir cantando, falando solo pola calle, cantando pola calle. Facendo que tocas a batería, sí. Efectivamente, realmente sendo moi expresivos corporal e emocionalmente. E iso vai lo capando co paso do tempo. E Facer deixamos de expresarnos como facíamos cando éramos cativos. Facer bromis Exacto. en todos os momentos. Falar con todo o mundo. Un neno ou unha nena falan con todo Dios, máis menos. Poden ser máis sociables, menos sociables. Agora nin se miran para saudar a xente. No, e din 6-7. Que é eso, Mari Carmen? Non sei o que é 6-7. 6-7. Nadie sabe. Hostia, eu busco a veces cas miradas adrede, en plan, vou pola calle e vexo a unha persona adolescente ou vexo a un chaval e eu busco para dicir hola. En plan, hola, adrede. E dinche 6-7. No, eles miran para min en plan, esta puta tía. Quen é esta señora? Sí, básicamente, sabes? Sí. Estamos Ai, Dios. morrendo. Xente, espabilade mo troito un pouquiño, Verdad. Estámonos destruindo. Sí, vivos. Hai que falar máis. Estamos morrendo en vida. Mo aplico tamén, pero é certo. Hai que Mais falar cara a cara. Hai que falar máis, hai que expresarse máis, hai que non teñades medo a ser como se di? Non é indebido, pero como a ser Intensos tampouco. irreverentes, a ser expansivos, bueno, a que haya xente que faga. Puxen cara de asco para a xente que non me ve. A mí encántame cando a xente pon esa cara. Claro. Digo, tanto che fastidia que eu faga algo que a ti nin che vai nin che ben. Eso é.
A gran maioría da xente, de feito. Sí. Hasta te juzgan por coller unhos cereales. Sabes? Digo eu, por favor, que o mundo pare un rato. Que si que máis calorías, que si que... Sabes? Digo, ai. Coimame 7 bolsas de gusanitos se me apetece. Claro. Compra das grandes que salen mellor a... das Jumper. O punto é, Jumper. para ser feliz hai que sacar o noso neno, a nosa nena interior a pasear moi de vez en cando. Sí, porque éramos verdadeiramente felices. Sí, e deixarse de hostias. Que andamos con as tonterías no mundo adulto que nadie entende, sinceramente. Sí. E prexuizos que normas sociais que non teñen sentido. Sí. Non sei quen as Hai que escribeu, liberar. pero luceuse, Luceuse. Carlos. Oh. Sona alarma, meque. Vamos a ser expresivos e expansivos. Pois, que filosófico foi estes programas últimos. Oh, happy. Sugar, Ala, veña, vámonos pa puta casa. Xa está. É que son as 12 da noite, Ah, su. Hai que ir a xogar con Nintendo DS. A DS daqueles. A escondidas. Pois nada, a verdade que foi moi intenso. Espero que a xente lle valera para reflexionar tamén e Sí. sentirse algo mellores. E disfrutar do día. xuntadevos ca xente que sí que se ven arriba con vos cando sodes felices e cando estades aí brillando lo máximo. Esa xente é boa xente. Eu teño aquí a varias persoas ao meu lado que pasa eso. Oi. Non falo destos tres, Oi. Falo dos que temos debaixo da mesa. É como a frase que había nun bar que era a mellor rede social é unha mesa rodeada de amigos. Pois un pouco así. Vaya frase. Aquí hablad entre vosotros, no tenemos wifi. A mítica, ¿no? Un pouco. Esa Non cosa. nos chega, é todo de pedra. Aquí as ondas van máis fortes. Pois nada, meques, foi un placer celebrar a primavera con todos e todas vos, falando da felicidade. E nada, que nos vemos no próximo capítulo. Eso es. Obviamente. Que non sei cando vai ser, pero eso, que nos vemos, porque no, en maio ainda non é. Ainda seguimos en abril. Seguimos en abril. Sí, porque a Sí, semana que ven ainda é abril. Exacto. Ainda abril. Pois nada, moitas Ferral. grazas, Xubi. Moitas grazas, Lidia. Moitas grazas, Martín. E moitas grazas a todas e a todos vos. E hoxe máis que nunca, Por qué? sede moi feliz. Ara. E Xusto hoxe... hoxe. Venga, voucho dicir, Va. venga. Moitas grazas, Xubi. Moitas grazas, Lidia. Moitas grazas, Martín. E hoxe máis que nunca. Sede moi felices. Adiós.